Ben? Sí. A visión do mar muda se estás en terra, cos pés firmes e a liña do horizonte desdebuxándose alén do nevoeiro. En cambio, desde o medio e medio da ría, coa maraxe ou nordés estivais, a sensación de liberdade amplíase e semella que o horizonte se aproxima. Navegar a vela, sen o barullo dos motores, axuda a percibir os sons do mar, as ondas rebentando contra os cons, as gaivotas ouleando sobre os copes, as nasas petando contra a superficie salgada do mar. Eu nacín en Bueu, á beira do mar. As mulleres da miña familia, por parte de nai, poxaban e vendían peixe na lonxe e prazas de Bueu desde finais do século XIX ininterrompidamente ata ben entrado o século XXI. Os barcos arribaban ao porto e descargaban a mercancía por aquela bella rampla de pedra que hoxe está oculta á vista dos turistas, mais que foi centro neurálxico ao longo da centuria pasada. De pequeno, ía co meu avó paterno ao mar na súa gamela a motor, a Estíbaliz, ao Curricán ou a Liña, para coller rinchas, sargos, margotas, fanecas, e o pai da miña avoa facía as súas propias embarcacións. Na memoria de meu pai aínda perduran a gamela do seu avó, vamos indo, e a Dorna, con calma, que repite como un mantra cada vez que ven o conto. Do mesmo xeito que me acontece a min, centos de nenos e nenas que viven na costa ou preto dela mostran realidades moi semellantes. Galiza ten 1.500 km de costa e o eixo atlántico supón, en canto a demografía, o territorio máis ocupado. Xa que logo ir ao mar cos seus pais ou avós, mariscar na praia, pescar desde o peirao, navegar a vela, facer remo deportivo ou simplemente gozar de ver entrar e sair embarcacións no porto é a paisaxe diaria de boa parte do alumnado de Galicia. Por tal motivo, temos a posibilidade de explorar estas vivencias para as nosas aulas, facendo que o alumnado sexa partícipe das súas propias realidades en traballos de investigación e análise aplicando o seu coñecemento sobre a lingua. Ben, vou intentar explicar como se podería aplicar un corpus de naonimia, un corpus de nomes de barcos, a algún tipo de aula da ESO. Eu fixeno hai 2 anos en Padrón para o curso de segundo da ESO. Tal como dicía, veño de familia de mariñeiros, como non, aí está o meu avó, xunto a súa irmá, a miña tía Rosa. Ben, que foi o que fixen? Realmente poderías aplicar a calquera curso da ESO, porque no que é o tocante á lingua ten uns contidos bastante semellantes, sexa primeiro da ESO, segundo, terceiro ou cuarto. A min cadroume de estar dando segundo da ESO e ter esta posibilidade de traballar cos rapaces e funcionou realmente ben. Este tipo de aplicacións tanto se poden dar por parte de semántica, clasificar en canto a mesma clasificación que fixeron os compañeiros anteriores, de nomes de home, nomes de muller, apelidos, o que sexa, pero tamén se poden facer outro tipo de clasificacións. Lingua, tamén como fixeron na anterior, e outras posibilidades que deron algúns dos meus alumnos, xa veremos. Tamén axuda a adquisición das competencias, tal e como están marcadas polo currículo, e absolutamente todas as competencias. É dicir, é moi transversal traballar este tipo de corpus. Pódese facer o corpus de maneira individual, é dicir, mandar o alumnado que vaya ao porto, se ten a posibilidade, e recoller o que está ali, non? Mediante visualización, pois hai tantos barcos de tal tipo e chámanse desta forma. Ou senón, podemos extraer a información, tal e como comentaron tamén os compañeiros anteriores, en Pesca de Galicia, que podemos extraer absolutamente todos os nomes dos barcos para os portos en concreto que nos queiramos desde o ano 91, se non me confundo. No meu caso, como xa tiña un corpus preparado de 818 nomes de barcos, desde 1868 ata 2023, tanto de arquivos públicos como privados,
xa aproveitei ese corpus. O que fixen foi unha distribución, no meu caso foi por parellas, pode ser por grupos de 2, 3, 5, os que sexan, non? Iso depende do profesorado. E distribuir os nomes de barcos que teñamos, no meu caso, eses 818, entre os grupos que teñamos. Ben. Dividino, como vedes, nestes 6 exercicios, 6 prácticas diferentes que van concatenadas, unha detrás da outra. É preciso facer estes exercicios un detrás do outro porque a información extraída de un dos exercicios vai ser relevante para os seguintes, de acordo? Nomeeinos, como non pode ser de outra forma, con terminoloxía marítima, como soltar amarras. Soltar amarras sería esa preparación previa para a actividade, onde se lle presenta ao alumnado todo o que é o volume de datos que van ter que traballar, sexan 80, 100 ou 50 nomes de barcos, e explícaselles moi brevemente que é o que teñen que facer. Trátase dun exercicio totalmente autónomo. Van ter que eles deliberar que é o que queren facer e como o queren facer. Entón, a explicación da actividade simplemente será explicar o que é a anaonimia, a importancia da anaonimia e poñer, sobre todo, en relación co que é a antroponimia e a toponimia que xa coñecerán porque é materia que se explica na ESO. Entón, explicándolle que é semellante a toponimia máis a antroponimia, xa teñen idea de que hai que facer unha clasificación. Esa clasificación atenderá, neste caso, ao rigor que eles determinen. Poño aquí tamén buscar os nomes en caso de que, non como a min que lles dei o corpus xa feito, senón que o teñan que facer eles, poderlles explicar como teñen que facer. Pois achegarse ao porto, tomar nota de que tipo de embarcación é, que nome ten, o que sexa, non? Ou mesmo extraelo da páxina da Xunta. Por suposto, teñen que contar cos seus apuntamentos de todo o curso para que poidan eles extraer deses apuntamentos a información que lles sexa máis relevante para poder aplicar ao corpus. Izar as velas. Xa empezamos co que é o traballo máis profundo. En izar as velas, a proposta é que dean lectura a todo o corpus, absolutamente todo o corpus que lles sexa entregado a eles, e que empecen xa a facer unha proposta. Da igual, de tipo semántica, de tipo sociolingüística, de tipo sintáctica, de tipo non importa. Que eles vexan como poden explotar ese corpus. De aí a importancia de que teñan os seus apuntamentos do curso. Entón, a partir de que dean a clasificación, teñen tamén que anotar cal é as dificultades polas que pasan no seu caderno ou no propio ordenador, se teñen Edisgal ou o que sexa, e ir vendo cales son esas vías que lles funcionan para poder clasificar e cales son as vías mortas que non teñen relevancia. Se les propoñen, por exemplo, a división entre nomes de home, nomes de muller, nomes e apelidos, pois se cadra únicamente teñen a hora de clasificar un único nome con apelidos. Entón é unha vía morta facer unha clasificación só para unha palabra, só para un barco, perdón, se cadra non ten tanta relevancia, non? Entón terán que refacer a súa clasificación eliminando esa vía que non é pertinente. E aínda así anotalo no seu caderno. A continuación, termamos da Ostaga, e, polo tanto, o que facemos é xa tomarnos as rendas de como queremos, cada un dos grupos, de como quere traballar. Neste caso, o que facemos é reunir os grupos atendendo a como fixeron a súa clasificación. Como digo, a inmensa maioría dos rapaces, en segundo da ESO, no IES de Macías o Namorado de Padrón, onde fixen eu esta práctica, clasificaron a respecto da semántica. Entón, tiñan nomes de home, nome de muller, o que fose, apelidos, todo iso.
pero había outros que clasificaron a respecto da lingua, se estaba en galego, se estaba en castelán, se estaba nas dúas linguas ao mesmo tempo ou, como tamén propuñan os compañeiros de antes, se non estaba clara a lingua a que pertencían. Pero, ademais diso, había grupos, houbo dous grupos, que presentaron outras posibilidades. Houbo un grupo que clasificou os nomes a respecto de se estaba escrito de forma normativa ou se había derivacións a respecto da norma. Entón, fixeron unha proposta un pouco alternativa, pouco produtiva tamén, pero interesante. Aquí meteron, por exemplo, casos en que aparecía geada, en que aparecía seseo, alteracións do vocalismo. Xa lles daba un pouco máis de interese a esta clasificación. Tamén fixeron separación por se estaban escritos en galego ou estaban en castelán, porque o interese que tiñan a hora de despois continuar con esta clasificación ou esta análise era determinar cal das dúas linguas tiña unha maior variabilidade. Como digo, foi un único grupo. E houbo outro único grupo que tamén fixo a súa clasificación a respecto de estruturas morfosintácticas. É dicir, se eran substantivos, se eran substantivos máis adxetivos, se o adxetivo ía antes do substantivo ou despois do substantivo, se aparecían verbos, se só había adxetivos, fixeron a súa clasificación. Creo que tamén pouco útil para o que é a clasificación final, ou polo menos o traballo final, pero interesante, moi interesante. Ben, pois aquí neste caso, no de Termar Ostaga, cando se unen todos os grupos, únense a respecto de como fixeron a súa clasificación. Por un lado, xuntáronse todos os que traballaron a semántica, clasificación, que se dá máis habitualmente, non? Que fixo Ferro, que fixo Acea, que fixo Fernández, a mesma que fixeron os compañeiros de antes, xuntáronse todos e tiñan que chegar a un acordo, porque non todos os corpus que tiña cada un dos grupos era os mesmos nomes de barcos. Entón, as clasificacións que fixeron non sempre coincidían. Polo tanto, estamos traballando o debate, estamos traballando os acordos, estamos traballando unha serie de elementos fundamentais, aínda que moitas veces traballados transversalmente. Por un lado, como digo, os da semántica, por outro lado, os que fixeron a sociolingüística en canto ás linguas, outro tanto do mesmo, houbo quen clasificou só galego, castelán e o que non é galego e castelán, ou houbo quen clasificou galego, castelán, o que non se sabe como ascribir a ninguna das linguas e o que está nas dúas linguas. E, polo tanto, tiñan que chegar a ese acordo. Finalmente, estes dous grupos que tiñan unha clasificación alternativa, propúsoselles se querían xuntarse entre eles para chegar a un acordo de que facemos co que temos, ou senón meterse nos grupos maioritarios. No caso deles, xuntáronse. Saiu bastante caos, pero o debate deuse igualmente. E o traballo fixeron tamén igualmente. Pero sería outra posibilidade xuntalos cos grupos cos dous maioritarios, non? Ben, polo tanto, teñen que buscar eses puntos fortes, eses puntos débiles das súas clasificacións, e aquí neste chegar a un consenso é onde teñen que ter claro cales foron as súas vías mortas. E por que foron vías mortas? Porque así no momento en que se reúne todo o corpus, teñen xa bastante traballo andado. Por iso é necesario que tomen nota de esas vías mortas e por qué. Ben, o caderno de bitácora. O caderno de bitácora, que en certa maneira xa estiven falando del, esas anotacións que foron tomando desde o inicio do traballo. Foron anotando os erros, foron anotando os acertos, foron anotando as vías mortas, porque é necesario para cando se xuntan todos eles. Pero tamén porque é o que a min me tiñan que devolver, un caderno de bitácora individual, redactado, con todo este traballo que levaron facendo durante as 2 semanas que durou esta actividade. A miña recomendación, cando lles presentei o traballo,
foi que gardasen entre 5 e 10 minutos de cada unha das sesións para poder redactar, anotar e todo iso. Incluso deixalos xa o máis definitivo posible, porque era menos traballo despois que levarían para casa. Poñer sempre a data, porque así van sabendo como é a evolución e como foi mellorando o traballo, e, por suposto, redactado para que se poida avaliar. Ben, volvemos á bogada, non? Como din en terra, volvemos ao rego, no mar volvemos á bogada. Temos que traballar con todo este corpus. Unha vez que xa está clasificado, que xa temos únicamente 2 ou 3 grupos en toda a aula, é moito máis fácil de facer análise estatística. As análises estatísticas son as máis simples, regras de 3, para extraer as porcentaxes do que implica esa clasificación, cada un dos elementos da clasificación, a respecto do total do corpus que teñen. Tanto nas categorías máis amplas, pois nomes de muller, que porcentaxe supón dentro do corpus, nomes de home, que porcentaxe supón, como tamén as subcategorías. Se eles clasifican unha categoría únicamente antropónimos, despois na subcategoría dividirán en nomes de homes e nomes de mulleres, para tamén ver dentro de cada categoría canto supón unha respecto do outro. Tamén propuxeron, porque xa digo, todo isto foron propostas deles, eu deixeilles o traballo totalmente libre e aberto, propuxeron a separación non por anos, como poño aí, senón por décadas e mesmo por séculos. Se vai cambiando esta visión ou esta nomenclatura ao longo das décadas, que sí, cambia, e mesmo tamén a respecto do tipo de embarcación, porque non todo o corpus, pero boa parte do corpus, tiña indicado se eran dornas, se eran traíñas, se eran lanchas, o que for. Entón, miraron se realmente influía o tipo de embarcación para o nome que recibían, que realmente non influía. E, como digo, ao final é o que me teñen que entregar este caderno de bitácora con toda esta análise feita e máis coa análise estatística e máis coa clasificación realizada por eles. E, para rematar o exercicio, e que non caia todo isto en patela furada, tiñan que facer unha presentación oral. Na presentación oral foi unha única sesión, polo tanto, os 2-3 grupos dividiron 20 minutos, 25 minutos cada un deles, tiñan que presentar, ao final daballes para 1 minuto a cada un, tampouco 1 ou 2 minutos a cada un, tampouco daba para moito, pero sí que a min me deixou bastante maleabilidade para poder avaliar esa competencia oral. Se realmente adquiriron todo o traballado ao longo do curso en canto a ton de voz, sexualidade, xa non meténdome en cousas que xa estaban avaliados, como é o uso da lingua sen castelanismos, sen problemas de colocación de pronome, etc., ou incluso fonéticamente ben traballada, senón outros elementos que nun minuto ou en 2 valóranse moito máis facilmente, como é o ton de voz, se chega a todo o auditorio ou non, e máis a sexualidade se foron quen de adquirir eses elementos. Ben, esta foi a bibliografía que utilicei para o traballo, que son as persoas que, como dicían os compañeiros, ben poucos traballos hai feitos sobre naonimia, pero sí que axuda tamén a ver desde a academia que clasificacións fan e que clasificacións propoñen os rapaces. E tampouco son moi diferentes. Ben, en conclusión, ao longo desta presentación vimos como a naonimia ofrece unha inxente cantidade de posibilidades á hora de realizar exercicios dentro da aula. En concreto, presentouse unha memoria paso a paso da práctica realizada polo propio autor da presentación no curso 2023-2024 no IES Macías o Namorado de Padrón para os grupos de segundo da ESO. A abordaxe deste tipo de nomenclatura permite que se fixen numerosos contidos propios da materia de lingua galega e literatura e que forman parte do currículo escolar, explicados ao longo deste ano, tanto semántica, sociolingüística, morfosintaxe, fonética. Ademais,
tamén contribúe a traballar outros elementos transversais que poden pasar máis desapercibidos no día a día na aula ou que se cadra non son tan fáciles de desenvolver nun temario con tantos contidos que se deben tocar. Neste caso concreto, propoñemos desenvolver a competencia en matemáticas e ciencia mediante análises estatísticas e o proceso de investigación científica. A competencia digital a través do uso das tecnoloxías para a realización de toda a actividade. A competencia en conciencia e expresión cultural, coa relación directa coa propia cultura marítima, a competencia social, persoal e de aprender a aprender, dado que todo o proceso foi autónomo, a competencia emprendedora, mediante as tomas de decisión que contribuíron a perfilar a clasificación final, e, por suposto, a competencia en comunicación lingüística e a competencia plurilingüe, xa que é esencial entender as motivacións que pode haber detrás de cada nomeamento das embarcacións, así como o coñecemento profundo do galego e do español, mesmo do inglés, do francés, nalgúns casos concretos, para poder realizar ben as clasificacións. En definitiva, consideramos que esta actividade fomenta non só a fixación de coñecementos adquiridos ao longo do proceso educativo da educación secundaria obrigatoria, senón tamén unha posibilidade esencial de que o alumnado se achegue ao seu entorno e ás súas propias vivencias desde un punto de vista analítico e científico, colocando a naonimia no centro do seu acervo cultural e investigador. Desde ese momento en diante, cando pasen pola beira do mar, as embarcacións veranas con outros ollos. Moitas grazas.